eu quero traballar aquí e desde aquí, e canto máis cerca este da miña casa e da miña cama, máis feliz son. Ao final este é o meu lugar, o meu país, a lingua na que quero traballar. É verdad que tamén estou traballando para proxectos que son en castelán, pero moitos deles intentamos que se note ben de onde somos, sí, e xa os propios proxectos cambiou moito eso no audiovisual. Creo que, non sei se botarlle toda a culpa, pero Fariña mudou moito a perspectiva a nivel do Estado nacional de toda España, do rollo dos acentos e de todo isto. Antes era todo neutraliza, e hoxe os acentos xa lle dan vida, xa eran colores nos proxectos, non? Entón, creo que bendita cousa tamén que un poida dicir, vai, eu fago de médico en unha serie en Madrid, pero é galego, ten acento galego, cal é o problema? Porque pasa de verdade. Antes non podía pasar, agora sí.